O suceso producíase ao redor das 11:30 desta mañá, na estrada DP 7301, que une Xarás con Carreira, no lugar de Frións, a escasos metros do Instituto Leliadoura. No accidente víronse implicados unha motocicleta de gran cilindrada e un turismo. Por causas polo de agora descoñecidas, que están a ser investigadas polo grupo de atestados da Garda Civil de Tráfico, a moto colidiu lateralmente contra o vehículo. Ata o lugar do suceso chegáronse efectivos da Policía Local e do Grupo Municipal de Emerxencias, así como unha ambulancia do 061, que se encargou de trasladar o condutor da motocicleta ata o hospital, aparentemente en bo estado. A condutora do outro vehículo resultou ilesa. Pois ás 11:30 da mañán, recibimos a chamada do 112 informándonos de que había unha colisión dunha moto con un coche e en canto chegamos ata a zona do suceso, vimos que estaba a persoa tendida no chan, colaboramos co 061 e fíxose a súa evacuación pertinente. Nós non apreciamos risco vital, parecía que non levaba ninguna das extremidades rotas, son cousas que tampouco se poden asegurar, pero bueno, estaba consciente e ao parecer iba dentro do que cabe, iba bastante ben. Durante varias horas, mentres se procedeu á realización dos traballos de retirada dos vehículos implicados no choque e tamén á limpeza da vía, a estrada estivo regulada polos axentes da Garda Civil de Tráfico.